Trátase dunha das competicións do motor máis enlleiras de Galicia. Este ano chega a súa 34ª edición. A proba, presentada na noite de onte por todo o alto no concello noiés, será a terceira cita do calendario galego, despois do Rally de Cuntis celebrado pasado 3 e 4 de marzo. Na competición hai inscritos un total de 156 pilotos que competirán en diferentes categorías para facerse coa vitoria, entre os que se atopan os máis destacados a nivel autonómico. A edición deste ano presenta ademais importantes novidades con respecto a anos anteriores. Unha delas será un novo tramo, neste caso urbano, a celebrar o Venres 13, que atravesará as zonas de Labarta, Barro e o Paseo Marítimo. O 34º Rally de Noia presenta novidades con respecto á edición anterior. É unha inédita para esta escudería. Como principal novidade, estreamos un tramo espectáculo que dará cor e vida á vila dende a tardiña do Venres co ruxir dos motores que tomarán a saída dende a zona de Labarta. Recuperaranse ademais treitos como o de Serra de Outes ou Montemuíño. Volvemos recuperar parte do treito de Serra de Outes, Stark, con pequenas variantes do mesmo. O treito de Mazaricos, Senra Sport, que nesta edición do Rally de Noia. Recuperamos de edicións pasadas o treito de Montemuíño, Pavimentos Noia, e o inédito de Tambre, Neumáticos Tino, con algunha variante do mesmo. A seguridade será tamén un punto destacado da organización. O dispositivo organizativo e de seguridade componse de preto de 300 persoas, as cales arredor de 270 a pé de treito, coidando da seguridade do público e dos participantes, algo impagable polo sacrificio desinteresado e pola responsabilidade que supón. Para poder organizar un evento destas características, a Escudería Berberecho conta co patrocinio de numerosas firmas comerciais e a colaboración especial dos concellos polos que discorre a práctica totalidade do trazado. Xa destacar a importancia que teñen estes eventos deportivos para os concellos polos que teñen o seu percorrido, pola dinamización da vida turística e social e das empresas que hai nos diferentes concellos. Que todo saia con normalidade, que o público asistente participe con prudencia, que disfruten dos percorridos, pero sempre gardando e respetando as condicións de seguridade. E, por tanto, o que esperamos é que ao final destas xornadas, cando se entreguen os premios na madrugada xa do día 15 de abril, pois que non teñamos nada máis que felicitarnos por o éxito de participación e polo éxito de público e felicitar os gañadores nas distintas categorías. A entrega de premios, como de costume, desenvolverase o sábado ás 12:30 da noite no Coliseo Noela.